La Xunta de Goberno local ratificou hoy la urgencia y excepcional interés público del proyecto de la estación intermodal. Una vez finalizado el período de información pública, el documento informa favorablemente el proyecto. Por tanto, damos cumplimento o que eh, son as nosas obrigas. Eles presentaron o proxecto, Ese proxecto estivo en exposición pública, se presentan alegacións e, mediante este informe, nos contestamos esas alegacións e, por outro lado, damos, neste caso, o visto bo a dito proxecto. Por tanto, agora trasladaremos ese visto bo a Xunta de Galicia para que inicie os trámites mediante a Lei 3 para a execución do proxecto da Estación Intermodal.